Levamos prácticamente unha semana estables, temos a incidencia a 14 días alta porque de momento o gromo non pasou desos 14 días, pero eu creo que os datos a 7 días están sendo xa bons. Amósase optimista o alcalde, o cribado realizado á xente nova foi un éxito. Eles son os que máis se desplazan e os máis vulnerables para contaxiar e ser contaxiados. A xente vai a traballar a Vigo, vai a traballar a Pontevedra, vai a Redondela, o collen no traballo ou cando está a sair a comer, entón volve para aquí e os casos non suben a nós. Eu non sei o que pasa. A verdad é que a xente tamén é unha guarra, porque está todo estercado de mascarillas polo suelo, vamos a ver, non hai contenedores, non hai papeleras. Os máis preocupados son unha vez máis os hostaleiros que ven como o verán se achega. Como yo estamos muchos, venimos arrastrando ya mucha deuda y como yo muchos, yo gracias a Dios que todavía puedo tener la puerta abierta porque este verano puede ser el que nos salve o nos cierre. Cunha incidencia de máis de 200 casos, Soutomaior vai ter que estar cando menos 7 días máis soportando restriccións. Outros concellos como Mos, Oroso, Viveiro e Xove, que subiron canda el, melloraron os datos e poderán en poucos días recuperar ocupacións.